Ben, decir que isto é para informar do que se falou no, eh, no Consello de Goberno. Se deu conta eh, con, con certo retraso da, da, das contas do ano do exercicio económico do 2015, que por distintos avatares pois, eh, se retrasou todo o proceso eh, de elaboración e de a, e da auditoría das contas. Esas contas En este momento xa están auditadas e, por lo tanto, xa se van a presentar para aprobación polo Consello Social. Tamén decir que este Consello de Goberno aprobou a tábua, a nova táboa de ponderacións para as materias eh, troncales de, moda, de modalidade para os eh, alumnos que queren acceder á universidade deste curso con un importante retraso, pero creo que son unhas táboas que permiten eh, eh, incluir todas as titulacións a, con a ponderación que había hasta este momento nos procesos de, de selectividade e agora no proceso de acceso ás eh, eh, titulacións universitarias. Tamén se aprobou o calendario para o curso 17-18 que na, no caso da Universidade da Coruña comenzará o 11 de setembro eh, do 2017. O primeiro O quatrimestre a parte electiva finalizará o 22 de dezembro e o segundo quatrimestre comenzará o 30 de xaneiro e rematará o 16 de maio. Igualmente se aprobaron as datas de, de avaliación dos, dos estudantes que, como sempre, están, serán no mes de Saneiro, no caso do primeiro cuatrimestre, e no mes de maio, entre maio e suño, no caso do segundo cuatrimestre. Se aprobou a solicitude de oferta pública de emprego para o PDI da Universidade da Coruña do 2017, que son as prazas que se crean como consecuencia das subilacións de PDI que se produciron no ano eh, subilacións se baixas por, por distintos eh, factores no ano 2016. Esta tasa de reposición é de 28% eh, eh, persoas, 28, 28 plazas, que se distribuyen de forma que 21 plazas van a ser para estabilizar a profesorado eh, axudante e de outras figuras que están en este momento en situación de, de non estabilidade. Sete se van a utilizar para promocionar catedrat, eh, perdón, contratados doctores a eh, titulares de universidade, tamén entre o, eh, o persoal da Universidade da Coruña que está acreditado. E eh, polo, digamos, polo promoción interna, se dotarán sete cátedras tamén para profesores acreditados. Por lo tanto, realmente o que falle se mantén a plantilla, o único que eh, se aproveita os, as baixas que hai de plantilla para eh, incorporar un novo profesorado e, e dar eh, vías de promoción aos profesorados. Con iso estamos eh, cumplindo, porque este, esta oferta pública foi acordada cos eh, representantes sindicales, pero tamén foi acordada, falada e discutida cos colectivos implicados. Por tanto, seguimos no plan que tiñamos fai en dous anos de, de ter unha senda de, de estabilización do, do profesorado que a non sei o que máis nos preocupa, no? eh, estabilizar o profesorado que non está dentro da Universidade da Coruña en posición estable. e Por tanto, eh, tamén eh, o, o per, nos permite en este momento eh, equilibrarlo con ainda que sea pouca, pero unha señal de promoción do mm, profesorado que xa está estable, que tamén leva desde o ano 2012 sin procesos de, de promoción. E, por último, tamén, como se alentaba deste Consello de Goberno, decir que se aprobou unha modificación da normativa de PDI para o curso 17-18. Básicamente, eh, se mantén a normativa anterior e simplemente se fan algunhas correccións técnicas, como é a supresión da reducción docente por eh, ser avaliado no programa do Quentia, por, digamos, eh, recomendación da asencia avaliadora dese de programa, E tamén se fai un asuste na cuantificación, digamos, dos descontos docentes do profesorado en función dos quinquenios docentes que cada un dos profesorados o, o ten. Por lo tanto, eh, unha vez aprobada esta normativa eh, o procedimento para a elaboración do POD, comenzaremos a elaborar o POD para o curso 17-18, que será elaborado polos novos, eh, polos novos eh, departamentos sempre dixemos que eh, Francisco Camaño non, a plaza que se obtén por comisión de servizos en principio é para ocupar unha vacante que todavía non existe por lo tanto, o profesor Porteiro todavía sigue en activo na Universidade da Coruña e aquí estamos falando das eh, tasas de reposición eh, como consecuencia das subilacións do ano 2016 a previsión que temos non é que máis ou menos eh, sobre octubre podan estar eh, rematadas o proceso de de, de obras novembro. No Calvo Sotelo vai a permanecer unha parte de, de residencia que vai a ser sextionada pola Diputación e vai a permanecer todas as actividades relacionadas cos ciclos de formación que ali se, se imparte, polo tanto, o Colegio Calvo Sotelo queda exactamente igual. Nós non entramos a valorar ese tipo de cuestións porque corresponden a outra, a outra institución. Nos, eh, hai unha, unha parte simplemente que vai a ser sextionada e que non é en absoluto incompatible co resto das actividades que se desenvolven en ese, ese centro. A cuestión é que nos consideramos que os indicadores, digamos, os criterios que se utilizan para facer o cálculo eh, son unos criterios que non contemplan a, a situación da Universidade da Coruña. Entón, o que estamos pedindo é que simplemente se, se analicen, se analicen eses resultados, e en eso estamos traballando. A realidade é que a Universidade da Coruña ten un problema de, infra, de infrafinanciamento, se veu hoxe nas, nas contas que se presentou, e, e, polo tanto, o objetivo da universidade é que, que a institución sea sostible tamén é un objetivo conxunto das, das dúas consellerías e, polo tanto, se si todos estamos de acordo que temos que lograr que a institución sea sostible, seguro que vamos a chegar a un acordo.